Que no choque contra todos. Televisión de Galicia dice que nada, que no hay tráfico que muy bien, todo bien, no hay ningún incidente, aunque unas 250 personas se han visto en vivo. Non menciona xa viste que non deron nada de incidentes no xeral, ni nada, deu máis sube de televisión máis a sexta, os únicos canales. Salimos de aquí, se ve para arriba, si no. Voy a partir en un nuevo hospital, que es más barato. No, tome 5. Que queremos que o presidente da Xunta e a Conselleira das Sanidades tomen nota desta tremenda movilización, que tomen nota.
a ler o manifesto Xavier Fortes, xornalista, y Elaldo Santos, músico de Vigo. Boas tardes e boas noites. Hoxe veránose verdades como puños. Hai unha que decía o Spiegel que há pouco que baixábamos, programía que é unha verdade innegable. E aquí, en la China popular, a privatización e corrupción, literalmente. Como decía, boas noites, as sociedades avanzan e progresan o mesmo que tamén poden retroceder. En España, como en Europa, os dereitos sociais non son eternos, e menos nestes tempos de revisión neoliberal imposta dende esa visión fechada de Europa na que non nos podemos recoñecer estes días. Eu, por lo menos, non me recoñezo, sinto mesmo vergoña por o que está a pasar cos refugiados e sinto noxo dos incapaces que nos desgobernan. Estes dereitos sociais e universais como a educación pública, a xustiza pública gratuita e o que hoxe nos reúne aquí, a sanidade pública e universal, son dereitos irrenunciables e que hai que defender polo que se ve día a día con mesmo esforzo con que foron conquistados polos nosos pais. Hoxe, 3 de setembro, estaba previsto que pechara o Hospital Xeral, o vello e entrañable Pirulí para as persoas que xa temos algúns anos. Toda unha xeración naceu neste hospital. Estamos pois aquí para renderlle homenaxe e para reclamar un hospital público sen recortes onde poida nacer con dignidade a próxima xeración, tal como están as cousas, si é que nada. Pero a política sanitaria da actual Xunta de Galicia está a deteriorar e facer inviable económicamente o sistema sanitario público galego e, se nós non pomos remedio, a próxima xeración nacerá nun hospital recortado, privatizado e con poucos recursos. Co argumento de que a crise económica obriga a reducir gastos e a buscar apoio no sector privado, a Consellería de Sanidade tomou dúas decisións que supoñen un punto de inflexión negativo para o futuro da sanidade pública galega. Por unha parte, reducir o orzamento sanitario, especialmente os capítulos dedicados a investimento e gasto corrente destinado a garantir o funcionamento correcto da sanidade pública, e por outra, dar entrada ao capital privado no financiamento e xestión das infraestructuras. A Consellería de Educación adxudicou un contrato de 1.300 millóns de euros, repito, 1.300 millóns de euros á sociedade concesionaria do novo Hospital de Vigo para proxectar, construir e explotar os servizos deste novo centro. A construción do novo hospital público custaba 400 millóns. O novo hospital, segundo a Consellería, tería 1.465 camas que, engadidas as 422 do Mensueiro e as 117 do Nicolás Peña, farían un total para a área de Vigo de 2.004 camas en concreto. Pois ben, a realidade é ben distinta. O novo hospital abre con 845 camas. No Mensueiro redúcense a 347 e no Nicolás Peña a 68, por lo que disponemos en total de 744 camas menos as producidas e anunciadas pese a esta inversión de 1.300 millóns de euros. As camas de especialización convencional redúcense nun 31%, igual que os quirófanos. Os servicios de urgencias nun 55%, as salas de radioloxía nun 45%, e desaparece o proxectado laboratorio central, o que antes decía o speaker, corrupción. A Consellería pretende confundir a opinión pública e os profesionais, mistura as camas de hospitalización como outros recursos asistenciais como dispositivos para reanimación, despertar, recuperación e observación de urgencias no Hospital de Vigo. Sei que aburren estes datos, pero son importantes, porque son imbatibles, son a verdadeira a razón imposible de rebatir. Coa privatización e recorte de camas desaparecen e precarizan moitos postos de traballo e como consecuencia darase un peor servicio á cidadanía. Desaparece o proxecto de hospital materno infantil, as camas individuais
na área de obstetricia son esenciais para garantir a presenza e acompañamento dos pais no parto. Elimináronse todas para reducir o espazo e custos á empresa concesionaria. Este novo hospital deixou de ser centro de referencia en importantes servizos. O novo hospital perde servicios de referencia de oncología radioterápica, cirugía torácica, neurocirugía, cirugía plástica, cirugía pediátrica, cardiología intervencionista, a cirugía cardíaca. A referencia a estes servicios pasa para o Hospital de Santiago. Isto é de traca. Os servicios centrais sofren unha importante merma. É increíble, a verdade é que é increíble. O novo hospital non terá laboratorio central. Se substitúe por un laboratorio de urgencias que supón unha reducción de espazo de 7.242 metros cuadrados a 7.739. O laboratorio trasládase, entre aspas, ao Mesueiro, porque ali non se pode establecer este laboratorio con garantías. Obrigas a establecer un sistema de transporte de mostras entre o novo hospital e o Mesueiro, co conseguinte atraso nos resultados. Vamos, que ti vas a urgencias, hai un análisis e ten que ir ao análisis do Mesueiro. Increíble. Redúcese a superficie dos servicios de diagnóstico por imaxe nun 60%, pasando de 4.400 a 2.600. As salas de radiología, como vistedes nas redes sociais ou algúns o comprobaría nas propias vosas carnes, é un camión na porta. As camas e as salas pasan de 59 a 32, casi todo partese pola mitade. Recórtase drásticamente as áreas de urgencias que non estaban suficientemente mal, ahora van a ir bastante arriba. A superficie redúcese de un 25%, ou seja, de 5.759 metros a 4.291, e as 72 camas previstas para observación redúcese a 32. Elimínanse tamén do proceso inicial componentes importantes que daban un carácter estratégico a este hospital. Por exemplo, o módulo de docencia, o módulo de rehabilitación, hotel dos pacientes, 160 camas de cuidados mínimos e intermedios. Bueno, que isto é increíble. Suprímese tamén os dous centros de alta resolución previstos no programa funcional e os anexos do actual Hospital Xeral de Navarra. É dicir, que se reducen servizos, pero aumentan os copagos. A ecuación é perfecta para que se fai negocio coa sanidade e coa saúde de todos nós. A cambio dun hospital novo privatizado, recortado en tamaños e servizos, como dimos de escoitar, fechan o Hospital Xeral, o CIES, o Rebullón e os centros de especialidades de Colla e a Doblada, mantendo, sin embargo, por suposto, o concerto privado con Comisa. Como consecuencia de todo iso, teremos menos sanidade pública e máis negocio para os seus amigos. Farán negocio con todo, incluindo un novo copago, o parking de pago para usuarios e traballadores. A sanidade é unha necesidade, un dereito inalienable do ser humano. Ante a enfermidade precisamos dos servicios sanitarios que nos axuden a mellorar, a sobrelevar a debilidade que nos produce. E estes servicios sanitarios deben atendernos a todos e a todas por igual, sen discriminacións nin desigualdades. E a igualdade só se garante cunha sanidade pública universal, equitativa, gratuita no momento da prestación, ben con profesionais formados en cantidade suficiente para desenvolver o seu traballo con dignidade. Todos estes valores da sanidade pública desaparecen cando se cambia o modelo e se opta pola privatización, é dicir, pola corrupción e o recorte das prestacións, cando se remata coa sanidade pública universal e se retoma o antigo sistema do aseguramento, cando se incrementan os copagos e repagos, auténticos impostos ás persoas enfermas, e se condiciona o acceso a determinados servizos en función
do nivel da renda. É dicir, imos para atrás. É dicir, imos de cu. A sanidade pública é patrimonio universal da cidadanía. Por iso non imos consentir, non estamos consentindo, de se ven nas ruas de Vigo, que a privaticen, converténdoa nun nicho de negocio. Seguimos a mobilizarnos ata recuperar a sanidade pública universal e de calidade, porque de todos nós é unha conquista social. O que está a pasar hoxe co novo Hospital de Vigo é unha mostra do que ocorre cando se deixa en máis de intereses alleos e bastardos contra a nosa saúde a xestión da nosa sanidade pública. Os sobrecustos da obra, os recursos en servizos, recursos, equipamento e persoal que van condicionar gravemente a súa calidade, o seu funcionamento e o acceso dos pacientes e familiares, accesos, aparcamento, transporte e a mala planificación e improvisación e deficiencias detectadas no traslado desde o Hospital Xeral Meixueiro Nicolás Peña ao novo hospital son a proba palmaria de que o seu interese non é a seguridade nin a calidade na atención aos pacientes, sino en tirar da rentabilidade política inmediata da apertura publicitada deste novo hospital. Pois a elle malo tiro. A xerencia foi incapaz de gestionar con tempo e respeto dos dereitos laborais as condicións de mobilidade do persoal, facendo que moitas traballadoras e traballadores non souberan ata o último instante onde ian traballar, en que condicións, nin con que medios. A Consellería de Sanidade foi incapaz de facer o seguimento da obra, que garantira que se cumplirían as condicións da licitación e que o hospital se rematara a se entregar en condicións de uso, con seguridade para os pacientes e as traballadoras. Esta incapacidade ven condicionada porque a empresa encargada de facer o seguimento e control da obra, unha empresa contratada sen transparencia a unha persoa que ocupou cargos de responsabilidade en administracións do Partido Popular. Parece que traballou máis para a empresa concesionaria que para velar polos intereses da sanidade pública. A sensación de improvisación e falta de previsión converteuse en pesadelo cando se iniciou o traslado ao novo hospital. Ali descubrimos a verdadeira magnitude desta desfeita. Teitos que se desprenden, fugas de auga, consultas pequenas, instalacións non adaptadas ao traballo dos profesionais, áreas de illamento que non cumpren as condicións mínimas solicitadas polos profesionais, a ausencia de material mínimo para garantir a seguridade e a capacidade de resposta diante de emerxencias, comidas frías, escasas ausentes, auga do grifo, ou se non comprada €1. As redes sociais están cheas de testemunhas en primeira persoa que relatan con desesperación a súa experiencia ao incorporarse ao novo hospital. E 2 días despois da visita da señora conselleira, que insensibles voces que intentaban transmitirlle a súa preocupación, repetían que ben ia o traslado. Chegou a noticia de que estaba paralizado entón, e chegou como chegan todas estas cousas neste despropósito con 2 veces. Pola vía dos rumores, xerando inquietude e preocupación entre as 200 persoas ingresadas no novo hospital e as súas familias, entre os traballadores e traballadoras. A xerencia aínda non informou das verdadeiras razóns da paralización do traslado, o que está xerando aínda máis inquietude. Nesta situación non podemos máis que exixir responsabilidades. A xerencia, a estrutura organizativa de gestión integral, así como chaman. A Consellería de Sanidade como máxima responsable. E tamén a empresa concesionaria por incumprir todos eles os principios básicos da seguridade dos pacientes e dos traballadores e traballadoras. A sanidade pública é patrimonio universal e da cidadanía. Por isto non imos consentir que a privaticen, converténdoa nun nicho de negocio para empresas de amiguetes, vendéndoa por pechas ao mellor postor. Esa é a folla de ruta que teñen marcada. Degradalo para que logo vayamos ao privado. Esa é a táctica. Eliminar a sanidade pública para poder facer negocio coa enfermedade das persoas. É increíble, inmoral. Para a sociedade galega seguiremos movilizándonos hasta recuperar unha sanidade pública universal e de calidade.
Temos que recuperar o noso hospital. O noso hospital de Vigo para a sanidade pública, para o povo de Vigo. Temos que recuperalo para convertelo en noso outra vez, onde os traballadores e as traballadoras traballen con dignidade e as persoas poden acudirse en prezos abusivos con apartamentos de servizos que deberían de ser gratuitos. O hospital é noso, o terreno no que está o hospital é noso. Gracias a todos por vir. Defendamos a área sanitaria de Vigo contra o recorde no novo hospital. A privatización es corrupción.